Boas tardes. Benvidos á celebración do Día de Galicia en Vigo. En primeiro lugar, disfrutaremos da actuación da Orquesta Clásica de Vigo interpretando aria en re maior de Bach e a continuación Yesterday de los Beatles. De seguido, discurso do Día de Galicia de don Abel Caballero, alcalde de Vigo, e a continuación, intervención de dona Nadia Calviño, vicepresidenta primeira e ministra de Asuntos Económicos e Transformación Digital. E para rematar, actuación musical da Orquesta Clásica de Vigo que interpretarán Negra Sombra de J. Montes e a continuación o Himno de Galicia.
The Beatles, la genialidad de la música pervive por toda la eternidad. Vicepresidenta primera y ministra de Asuntos Económicos, ben querida Nadia, presidenta da Deputación, tenientes de alcalde, delegado da Zona Franca, concelleiras e concelleiros, autoridades civíes militares, obispo, cronista oficial de Vigo, valedor do Ciudadán, miñas donas e meus señores. O Día de Galicia en Vigo. Adoitamos celebrarlo en torno ao día 25 de xulio, pero este ano decidimos retrasalo hasta agosto, porque as ondas de calor non aconsellaban esta reunión naquel momento. Mas non queríamos renunciar a facelo aquí, nos xardíns do Pazo de Castrelos, porque este é o lugar da nosa reunión para reflexionar, para escoitar o pregón e mesmo para vernos. Para contarnos tantas cousas que sucederon e que están a suceder. E mesmo fora a choiva a que o ano pasado non lo impedira tamén. Ese é coñecemento común, é o cambio climático. E hai que lle facer frente igual que as consecuencias do corte de gas pola guerra de Putin. Galicia, nai e señora, Vigo, cidade dos nosos sonos, cidade da nosa economía, cidade da nosa vida. Vigo, cidade da solidaridade, do encontro, cidade das industrias. Vigo, cidade da cultura, do renacemento da pintura, cidade da creatividade e do emprendimento. Hoxe, e tantos ámbitos hoxe, somos en toda España modelo de acción local. Pero convén ir por partes. Analizar primeiro a evolución da economía da cidade na pandemia e como reaccionou despois da pandemia. Porque arraiga na nosa memoria que hai 2 anos, o ano pasado, e mesmo fai uns poucos meses, o virus continuaba asañándose con España, con Europa, con mundo. E foi a ciencia a que atopou o remedio. Pero foi a decisión de Europa a que nos brindou as vacinas e as puxo libremente ao traveso do goberno de España ao dispor de toda a poboación. Foi a gran Europa da que formamos parte. E de aí, aliviada a pandemia, surdiu a acción de economía, surdiu a tensión nas industrias, surdiu o avance nos servicios, surdiu o progreso inconmensurable na pesca. Unha vez máis, Vigo volvía a ser economía. Volvíamos a ser carácter, criterio social, cultura e forma de vivir. Non nos cansamos de repetir que Vigo podería ser capital de Galicia, pero non o é. Que Vigo podía ser delegación de goberno ou sede do ámbito judicial, e non o é. Podería ser capital de provincia, e non o é. Somos economía, somos cultura, somos creatividade. Pero agora, ao contrario que non moito tempo atrás, xa non renunciamos a nada. Quixemos a área metropolitana materializar na norma legal unha realidade sociolóxica imparable. A relación entre Vigo e a súa contorna. Pero algúns, con recursos legais espúreos, arrebatáronnolo. Temían que a forza de Vigo actuase no seu conxunto. E deben rectificar. Deben permitir que a agrupación territorial de Vigo sexa área metropolitana legalmente constituída e que teña capacidade de actuación. Deben retirar aquel recurso que nos impediu a nosa propia identidade colectiva. E tras a pandemia, a economía reaccionou con unha inmensa forza. A reactivación da industria, a consolidación da pesca, o propio sector naval que loitaba ca súa propia crisis, o avance tecnolóxico en tantos institutos, en ámbitos de investigación, marcaron de novo a senda
tradicional da economía de Vigo. Pero agora, con algo máis, con a aparición do turismo, unha grande movilización económica en torno ao turismo, con a visión que dende toda España, dende tantos lugares del mundo, se ten de Vigo como destino turístico, como cidade acolledora. Visítanos millóns e millóns de personas. Basta como mostra que o pasado mes de xulio o turismo en Vigo foi o máis importante da historia da cidade, superando incluso ao ano 2019. E así, miles e miles de empregos consolídase ao rededor desta acción. En esa liña, seguiremos, porque este ano o Nadal volverá a encenderse en Vigo e volveremos a ter nas nosas mans unha das palancas turísticas emerxentes máis importantes de Europa. Pero volvamos á industria, porque a automoción, virando en torno ao automóvil eléctrico e conectado, apunta neste momento unha senda que se perfila con optimismo para recibir do Goberno de España os recursos que precisa. Afianzarase a automoción en Vigo e que Stellantis teña tantos e tantos anos e fructíferos anos por diante. Hubo que neste territorio encargouse de poñer dificultades e de pregonar que as cousas ían mal. Pero era mentira. Stellantis e o Goberno de España diron grandes pasos para asegurar o futuro da factoría da cidade. E por eso, quero lle transmitir á vicepresidenta do Goberno, querida Nadia, a importancia de que o propio Stellantis ten para a economía deste territorio. E sei que a vicepresidenta o coñece moi ben, maravillosamente ben, igual que o presidente do Goberno e igual que a ministra de Industria. E van a conseguir que a máis importante factoría de fabricación de automóviles de toda Europa continúe a súa senda e poida manter a súa competitividade. E o mesmo para o PERTE do Naval, xa prácticamente concluído, e que contempla os asteleiros de Vigo, unha vez que a crisis da propiedade dun asteleiro resolveuse e se resolveu felizmente, fortalecendo este sector tan importante. O PERTE do Naval conseguirá o obxectivo de potenciar esta industria, tradición de Vigo, corazón de Vigo e alma da cidade. E tamén o PERTE para os semicondutores vólvense unha esperanza na cidade, promovido dende a Zona Franca e dende o Concello en colaboración coa Universidade. Vigo opta a unha fábrica de microchips de fotóns que contribuirá tanto á tecnoloxía como ás propias fábricas da cidade. Esta é a realidade. O Goberno de España sabe que o corazón tradicional industrial de Vigo sigue latexando con máis forza que antes. E a economía vai e aínda seguirá a súa mellora. Pero outras cousas teñen que ser tamén reseñadas. Refírome aos fondos europeos que están a acudir á parte máis sensible da economía da cidade. E aquí quédanos por salientar, querida vicepresidenta, o Kit Digital. Miles de pequenas e medianas empresas teñen que proceder á súa digitalización e o farán co apoio do Goberno de España. O farán co apoio da vicepresidencia do Goberno de España. É a Europa da modernización dos comercios, da modernización dos pequenos negocios, da modernización de tantos e tantos locales de servicios que poderán atopar e que xa están a punto de facelo no Kit Digital unha asignación de fondos para mellorar esa parte tan sensible que é a economía das pequenas e medianas empresas. Pero tamén a cidade, pero tamén as rúas, os parques, os xardíns da cidade que se están beneficiando de forma tan importante de recursos europeos provenientes do Goberno de España. Ramplas mecánicas, ascensoras, zonas de movilidade con emisiones cero que de súpeto se orden en todas partes da cidade de Vigo. Son os fondos europeos para conseguir unha cidade máis humanizada, máis social e máis á disposición das xentes. Já hai solamente uns días poñíamos a primeira pedra dun grande ascensor, o Halo, unha obra colosal,
arquitectónicamente maravillosa, que vai a permitir que dúas zonas da cidade, con máis de 40.000 habitantes cada unha, se conecten sin necesidade de voltas de quilómetros, de ter que utilizar os automóviles, de contaminar, simplemente apretando un botón dun ascensor. Un mito en Vigo, unido á cidade, e ramplas mecánicas en Teixe, en Abadores, en Colla, en Navia, fondos europeos provenientes do goberno de España e un interminable, etc. E os grandes compromisos do actual goberno apoiando de forma expresa o tren de alta velocidade directa a Madrid por Cerdedo. Nunca imos esquecer que hubo un goberno que nos condenou a ir a Madrid en alta velocidade dando un rodeo de 100 kilómetros. Agora, en marcha o estudio, que xa sabemos que dará luz verde e inmediatamente a obra do tren directo de Vigo a Madrid. Pero tamén o compromiso dos gobernos de España e Portugal, do primeiro ministro Costa e do presidente do goberno de España Sánchez, do tren de alta velocidade Vigo-Porto-Lisboa-Setúbal. Xa non é un soño inalcanzable, xa é un proxecto en marcha e co compromiso de dous países de aceleralo e de construílo. E tamén o firme compromiso do goberno de España de construir a autovía en túnel de Vigo a Porriño para continuar a Madrid. Somos a única gran cidade de España que non ten autovía a Madrid. E o actual goberno de España se está a facer neste momento as catas técnicas para levar adiante esa construcción de autovía en túnel que nos garantirá estar no nivel do resto das cidades de España. E hubo un presidente en Galicia que decía que non era preciso facer esa autovía e que Vigo podía seguir ca bella e terrible estrada con accidentes, con vítimas mortales e con unha gran perda de tempo porque, decía, non valía a pena construir o túnel e así o goberno de España podría se aforrar 350 millóns. Ainda non sabemos a que obedecía esta pretensión dun presidente dun goberno autonómico que rexeitaba un investimento de tal envergadura no seu propio territorio. Nunca xamais escoitamos a ningún presidente de ningunha comunidade autónoma rexeitar un investimento desa envergadura. A propia ministra de Transportes, querida vicepresidenta, escoitou a proposta que inmediatamente rexeitou e non daba crédito ao que estaba escoitando, pero inmediatamente o rexeitou. O proxecto está en pé, en catas, e vais a realizar polo goberno de España. E máis de 1000 rúas humanizadas, e os novos pabellóns deportivos, e museos, e macroparques infantís, e xardíns, ou a irrupción da mobilidade vertical, son o despegue de Vigo. É o despegue dunha gran cidade que de súpeto mudou a súa forma de entenderse e faise ver no mundo con a súa economía, pero tamén con a súa propia transformación como cidade referente. E así, cando a pandemia chegou, en Vigo, xa tiñábamos centos e centos de rúas humanizadas, centos e centos de rúas listas para ser camiñadas, para ser paseadas, para ser vividas. Pero non tiñábamos unha praza, ou quizás con un matiz, tiñábamos unha praza que non se correspondía ca grandiosidade desta cidade. Era fermosa, é fermosa a Praza da Constitución, pero non é a Praza de Vigo. E por eso, agora, no século XXI, decidimos facela. E así aparece a Porta do Sol, unha gran plaza, unha forma de entender un lugar de uso colectivo da cidade. É un lugar de encontro que tantas cidades teñen desde hai séculos e que nós tivemos que facer nos últimos 4 anos. Atopamos a oposición de uns de forma directa e outros, dende a política, de forma taimada, pretendían que non se fixese. Pero xa, o primeiro domingo do mes da procesión, do primeiro domingo do mes, en a procesión do Cristo da Victoria, querido bispo, a Porta do Sol, remozada, nova e peonalizada, sentiuse xa unha praza e lle sonriu a cidade. E seguiremos recuperando o Samil, e seguiremos recuperando a área marítima de Bouzas, e seguiremos recuperando a Praia da Punta, e seguiremos recuperando espacios verdes en biodiversidade, seguiremos recuperando o paseo do río Lagares que se alonga quilómetros e quilómetros cada ano, e seguiremos conseguindo que esta cidade atope o seu lugar.
e recuperaremos e seguiremos recuperando cada barrio e cada parroquia. E un zoolóxico que se transforma nun parque de goce e de coñecemento de naturaleza, do medio ambiente, e que non quere ter animales salvaxes en cautividade. Pero tamén prazas humanizadas como a Praza da Miñoca e tantas outras que poderíamos citar o mesmo. O parque natural temático que vai aparecer en Beade, ou mesmo avances continuos e novas instalaciones que dan esta cidade a súa propia forma de ser. É o grande desenvolvimento moderno da cultura, da música, con dúas orquestas sinfónicas, con 9 bandas de música e o arraigamento da música tradicional galega, ou a formación de músicos, ou a fábrica de música, ou o Auditorio Mar de Vigo, antes unha zona destartalada da cidade, e hoxe un lugar de encontro de cultura, de congresos, de certámenes, de concertos. Ese é o Vigo que todos e todas estamos a facer. Ese é o Vigo da modernidade. Este é o Vigo que neste momento a OCU acaba de declarar a cidade con máis calidade de vida de España. E desto temos que sentirnos moi orgullosos, porque é un logro colectivo que hai 15 anos non podíamos nin tan siquera soñar. Entón, non aparecíamos no reconto dos lugares apreciados de España. Agora somos o número 1 e estamos entre as 5 cidades de España con máis marca cidad do mundo. Sigue sendo un logro colectivo. Conseguímolo unidos, porque o buscamos, porque non nos basta con ter unha cidade limpa. Queremos ser a cidade máis limpa de España. E ao mesmo tempo, transformando e cambiando o gran estadio de Balaídos, símbolo do deporte de toda Galicia, sen rastro algún de quenes deberían estar a apoiar esa gran construción. E sentimos orgullo de ser vigueses, unha nova sensación. Xa non queremos ser como ningunha outra cidade, queremos ser como somos. E temos o ánimo do entusiasmo. Son outros, os que ahora seguen a senda de Vigo. É o Vigo da Reconquista de hai 2 séculos, é o Vigo da Reconquista da modernidade. Estamos a facer o Vigo dos concertos en Castrelos, mesmo aquí abaixo, que dan a volta a España e que, como queremos que os goce toda a cidade, son gratis. Os paga o Concello. Porque sabemos que pagar concertos pode ser unha gran carga para moitas familias que non o poden asumir. E aumentamos tamén o noso apoio ás festas de todos os lugares, esa maravillosa cultura das festas dos barrios, das parroquias, porque as festas de Vigo son as do centro da cidade, pero son os de cada lugar desta cidade. E tamén as novas culturas emerxentes de danza moderna ou novas culturas dos deportes urbanos ou as accións de parkour que ata do agora non se consideraban unha forma de lecer na cidade. E atención a xente nova co demanda, yo impón, Vigo, siga a cabeza, o Marisquiño, o xe mesmo, o máis notable en certamen de deportes urbanos de toda Europa, algún a horas olímpicos, continúa a súa marcha. Certámenes de danza levados a Castrelos e tantos lugares siguen facendo de Vigo, unha cidade que mira a cara a xente nova, ou nos macroparques infantiles para os máis pequenos, e construindo espazos deportivos para os que practican deporte ou organizan con 5.000 xogadores a Vigo Cup, ou similares competiciones en tantos outros deportes, sempre ao lado de deporte. Eu non só aprecio o ensino, e 2.500 mozas e mozos van este ano a estudiar inglés en Inglaterra, procedentes de Vigo e becados polo Concello de Vigo. A pandemia detívonos, pero estamos recuperando. E algúns destes mozos, 850, xa foron a Inglaterra este verán. Xa regresaron e volveron a falar de poder estudiar inglés en Inglaterra con independencia dos ingresos das familias. Desde que estamos a gobernar a cidade, máis de 12.000 mozas e mozos viaxaron a Inglaterra becados polo Concello a estudiar inglés. Sí, sí. Podemos facer a broma de que esta, querida vicepresidenta, é a verdadeira armada invencible. Esta armada invencible que fai unha conquista pacífica e admirable de mozas e mozos de Vigo que inundan o Reino Unido e se integran naquela cultura.
E o próximo ano, tamén, mozas e mozos irán estudiar francés a Francia becados polo Concello. Cando nos chegamos a este goberno, estudiaban inglés en Inglaterra os fillos dos donos das fábricas. Oxe, fano todas e todos os que queiran. Oxe, todos aqueles que o soliciten obteñen unha beca e poden aprender e poden estudiar unha lingua. E este é o Vigo máis igual que nos gusta. Este é o Vigo que imos a seguir construindo. E ao seu lado, a política social, as becas de comedor e as becas de libro. E algunhas cousas sucederon nos últimos anos tamén tan importantes. E é que agora Vigo ten aliados. Vigo ten aliados que nos están apoiando en esta marcha excepcional. Primeiro, o Goberno de España, vicepresidenta. O Goberno de España que compromete infraestructuras, que avanza no Vigo directo a Madrid en alta velocidade, que avanza na saída ferroviaria, na autovía para ir a Porriño. O Goberno de España que resolve o que algúns outros gobernos non quixeron facer e devolve a Vigo a débeda histórica que había con esta cidade. En segundo lugar, a Diputación de Pontevedra, querida Carmela, que históricamente ignorou a esta cidade, que nunca fixo investimentos e que neste momento convírtese nunha gran aliada, impulsando investimentos en humanizacións, en culturas, no Estadio de Baleidos e en tantos e tantos lugares da cidade. E en terceiro lugar, a Zona Franca, querido David, a Zona Franca impulsando a economía e convertíndose no motor real da economía da cidade de Vigo, un gran mobilizador de investimentos, de infraestructuras e de atención á cidade. Destas alianzas fannos forte como cidade. Estas alianzas fannos ver o futuro con máis optimismo, porque demandas que fixéramos hai décadas e décadas estánse a convertir agora en realidade. Mesmo Vialia, a gran estación de Europa, xa está aquí, construída, en funcionamento. Pero Vigo ten aínda un problema moi importante, a seca. A seca. Na zona de Vigo hai agua. A cuestión é poder utilizala. A cuestión é traela á cidade. E para iso, o Goberno de España, a Xunta de Galicia e máis o Concello de Vigo acordamos facer un estudio para planificar o abastecimento de agua. E en este momento, que importante, con o temor dunha seca desta envergadura en toda Europa. O estudio concluiu que había que facer unha toma de emerxencia na desembocadura dos ríos Oitavén e Verdugo. Pero a Xunta de Galicia opónse á súa construción e seguimos co problema e podemos ter un outono extraordinariamente difícil. Toda responsabilidade será de que non quere facer o que acordou o estudio. A Xunta de Galicia, que en lugar de poñerse á beira da cidade, ponse na contra. E o Goberno de España e o Goberno de Vigo compartimos que é imprescindible resolver esta cuestión. Tantas cuestións conseguidas, tanto esforzo, porque parece que a Vigo algúns lle discuten todo, pero xa estamos en outros tempos. Agora, todo se eleva adiante. Agora en Vigo, todo se fai. E concluiremos o plan de ordenación municipal que atenderá as necesidades da cidade, as necesidades dos cidadáns e non os privilexios de algúns especuladores. A especulación rematou en Vigo. Nesta cidade manda a democracia. Nesta cidade manda a xente. Nesta cidade manda a lei. Por iso temos orgullo de ser Vigo. Por iso temos orgullo da Reconquista. Por iso, temos orgullo de tantos e tantos avances que estamos colectivamente e unidos levando adiante. En Vigo, hai un modelo de acción distinto, novo. É a nova política, é unha forma de traballar, a nova forma de avanzar mantendo a unidade de toda a cidade. A unidade de toda a cidade. E non escoitemos os falsos profetas pregoando a división porque obedecen órdenes. Porque teñen o encargo de facer que Vigo regrese a aqueles tempos nos que nada se acababa, nada se facía, nada se proyectaba e pasaban décadas e décadas e Vigo seguía inamovible. Hoxe somos unha referencia en España, somos unha referencia en Europa. Hoxe temos este modelo de unidade que imos a preservar con respeto á democracia e con atención á xente. Moitas gracias. Viva Vigo! Viva Galicia!
¡Viva España! Muchas gracias. E a pregoeira, hoxe, Nadia Calviño, vicepresidenta do Goberno de España, coñecedora de economía, coñecedora de Europa, profesional seria, rigurosa, respetada en todo o continente, impulsora da reactivación da economía española, amiga de moitos anos, a que lle temos un grande afecto. Nadia, túa a palabra. Buenas tardes. Muy, muy querido alcalde, querido Abel, autoridades, miembros de la Corporación Municipal, amigas y amigos, hoy es un día muy feliz para mí. Ya sabéis que no son viguesa, ninguén es perfecto. Son coruñesa, mas siento un profundo agarimo y admiración cara a esta tierra que siempre consideré a miña casa. Así que muchas gracias, Vigo, por acollerme como una ciudadana máis y demostrar que na nosa terra galega ninguén é forasteiro. Quiero dedicar este pregón a un vigués ilustre, a una de las personas que mejor han descrito esta tierra, que la han llevado a todos los rincones del mundo a través de sus obras, en las que esta ciudad es un personaje más. A veces hasta parece que Vigo es el personaje principal. Me refiero a Domingo Villar, a un querido amigo, un gran escritor, una gran persona, que nos ha dejado este año de forma prematura, pero seguirá siempre en el alma de Vigo, a través de su familia y sus amigos, de todos los que tuvimos la suerte de poder compartir un trozo de su vida y de todas las personas que lean sus cuentos y novelas. Así que quiero pediros un aplauso. Iba justo a pediros de todo corazón un gran aplauso en su memoria. Muchas gracias, moitas grazas, Vigo. Me hace de verdad mucha ilusión participar en este Día de Galicia y hacerlo como vicepresidenta primera del Gobierno y ministra de Asuntos Económicos y Transformación Digital y como gallega, en un momento tan importante para España y para toda Europa. Es un momento de mucha incertidumbre en ambas costas de nuestro Atlántico, particularmente complejo a nivel internacional por culpa de la guerra, por culpa de las fuertes tensiones geopolíticas, del alza de los precios de la energía y otras materias primas y de los profundos cambios que se están produciendo en el orden mundial. Y todo esto justo cuando estábamos saliendo de una dura pandemia. Has hablado, querido alcalde, de las huellas que nos ha dejado esta dura pandemia que nos ha marcado estos dos últimos años y que ha cambiado nuestras vidas. Pero quiero aprovechar esta oportunidad para daros un mensaje de ánimo, de confianza y esperanza. Y es que tenemos muchas razones para sentirnos seguros de nosotros mismos y orgullosos de nosotros mismos. España es un ejemplo de éxito, con un progreso impresionante durante la democracia, con una sociedad fuerte y cohesionada, una economía cada vez más eficiente. Y Galicia, yo creo, es un ejemplo brillante de este extraordinario avance. Y Vigo es uno de sus motores. Nuestra historia reciente también nos tiene que dar confianza en nosotros mismos, porque hemos respondido a la pandemia con responsabilidad, con solidaridad y eficacia. Nos hemos recuperado mucho más rápido que en el pasado porque hemos sabido proteger las empresas, el empleo y las rentas de las familias. Y ahora, frente al reto de esta nueva guerra a las puertas de Europa, también estamos actuando con determinación, con unidad, con solidaridad con nuestros socios europeos, porque juntos somos más fuertes.
Y yo tengo una gran confianza en nuestra capacidad para salir adelante, que además se refuerza cada vez que tengo ocasión de estar en Galicia. Esta es una tierra de gente dura, emprendedora, resistente, capaz de enfrentarse a cualquier reto. Y estoy absolutamente segura de que en estos tiempos turbulentos, una vez más, Vigo será un motor potente de crecimiento y empleo de calidad, de prosperidad y justicia, de concordia y de ciudadanía. Podéis contar para ello con el Gobierno de España, como ya ha dicho el alcalde, que está a vuestro lado, como yo creo que se demuestra cada día con el despliegue de las inversiones del Plan de Recuperación, porque gracias a los fondos europeos ya se están movilizando importantes inversiones para modernizar la industria naval y de la automoción, tan importantes para Vigo, para Galicia, para toda España, aprovechando todas las oportunidades que nos da la nueva economía, las nuevas tecnologías verdes y digitales. También estamos apostando por la digitalización de las pequeñas empresas, del comercio y el turismo, el desarrollo de la inteligencia artificial, el impulso a nuestras lenguas en la nueva economía digital. Y nuestro compromiso con esta tierra se muestra también en la mejora de la conectividad digital y de la conectividad física, tanto por carretera como por ferrocarril, sin perder de vista las importantes ayudas a la pesca. No es casualidad que el Gobierno de España haya elegido Vigo para celebrar en julio de 2023 la reunión informal del Consejo de Ministros de Pesca durante la presidencia española de la Unión Europea. Un tema que, como ha señalado, querido alcalde, está muy cerca de mi corazón. Tenéis que estar muy orgullosos de vuestra ciudad, porque sabemos muy bien que Vigo es la ciudad de la economía, de las empresas, del empleo, del valor añadido, con importantes industrias tradicionales, pero que tienen mucho futuro. Y ahora, además, es una de las mejores ciudades para vivir. Y ahí es donde queremos estar, con una inyección extraordinaria de recursos para seguir progresando en el plano económico, pero también en el plano social, con más igualdad, con más solidaridad, con una sociedad más fuerte y más cohesionada. Remato xa, animando a disfrutar das festas e agradecendo de corazón o prazer de compartir con vos este día tan especial. Dende o profundo amor que sinto por a nosa terra e a súa xente, neste rincón do paraíso, e con unha das mellores vistas do mundo, donde a ría besa o mar entre Ons e as Illas Cíes. Así que, viva Vigo, viva Galicia e que viva España. Viva.
Para rematar, convidámosvos a disfrutar dun ágape saindo á dereita. Gracias.